Temos un público fiel. A festa é un momento espectacular, digamos, porque é o nacemento da Semana Santa, cando a xente empeza a coller as vacacións. E depois o produto, é dicir, temos un viño fantástico, extraordinario, e a xente que o proba tamén lle gusta volver repetir. Por eso que o público que ven repite e cada ano ven un público novo. Durante os 3 días combinamos principalmente viño con música. Incluso a música temos, digamos que a carta, o que nos piden a xente que ven habitualmente, non? Temos a música que nos piden os máis novos. Cada vez hai máis tipos de viño. O viño habitual, que por o que facemos a feira, que é o viño mencía xoven. Agora hai máis xente que aposta por o branco e tamén levamos uns anos con rosado. Ao mesmo tempo, as adegas están apostando tamén cada ano por viños de elaboracións especiais. Viños feitos en fudres, pasados por barrica, feitos en formigón, feitos en ovos. É dicir, cada ano hai máis tipos de viños diferentes que tamén se poden degustar hoxe nos diversos stands. Para min é unha honra tremenda hoxe estar aquí en Sober, na Festa dos Viños da Mandi. Como lucense síntome moi orgulloso de poder ser o pregoeiro este ano e fame moitísima ilusión. Os viños da Mandi son excepcionais, a parte dos viños da Mandi son os viños para min que ten moitísima versatilidade, son viños que maridan con calquera cousa, ten moito alma. O viño da Mandi pódese decir que son os viños para min con máis alma do mundo. Celebramos vinos tintos jóvenes y este año, como novedad, tenemos el Godello. Y en la Feria de Mandi, nada, pues cada año hay más gente. Estamos encantados de que vengan a probar y degustar nuestros vinos y que cada año sea una fiesta de interés turístico. Estamos moi contentos de un ano máis pois poder continuar con esta tradición, continuar co contacto con o noso povo, coa xente que é a propia xente nosa, da banda, os familiares, os amigos. Un brindis con este vino de Amandi, que é o mellor viño do mundo. Porque este Ramón Shanghai, tanta paixón, quen poderá deter? Que bonito Sober, que bonito a Feira do Viño. Outra vez, outro ano máis. E cantos van, xa? Levamos 3, 4. Vai, 5 menos pandemia, polo menos. O importante volver. Sempre. O importante volver.